Estamos xa no mes de San Xoán do ano 2020. A verdad que é un ano un tanto atípico. Pero a pesar de todo, dentro do Concello de Poio, temos un programa organizado para todo este día de festa, que entendo que vai ser un programa potente, no que colaboran dentro da Concellería de Cultura moitos colectivos sociales e culturales do noso Concello, e que van a facer, a pesar de todo, destas festas, deste día de festas, do día do noso patrón, un ano para recordar, e para recordar de maneira positiva. Dende a Asociación Ronsel invitámosvos a todos a participar na recollida de ervas de San Xoán. Como ben sabedes, todos os anos, o 23, víspera de San Xoán, vamos pola aldea do Sartal a recoller as ervas de San Xoán. Como non vai ser de outra maneira, este ano tamén iremos, coas nosas medidas de seguridade. A Escola de Acordeóns de Campelo estamos un ano máis na festa de San Xoán, para nós é un prazer. Este ano queremos facelo nos formatos un poquinho máis familiares, en diferentes plazas do Concello, para que poidades sair da casa e vir ás nosas actuacións e disfrutar das nosas festas. Como todos os anos, a Escola de Música Tradicional de Poio estaremos facendo os pasarrúas por todos os lugares daqui de Poio, o que animamos a xente a participar e que disfrute da festa. Un ano máis estaremos animando as rúas do municipio coa baixada tradicional de San Martiño e a subida desde a Asociación Cultural Vides Novas. Queremos que disfrutedes das festas. Eu quero convidalos que veñan celebrar con concertos moi xeitosos e un espectáculo de corte familiar. Agardamos vos no San Xoán de Poio. Vinde a disfrutar un anaquiño destas festas e disfrutámolo todos unidos. Sairemos destas xuntas. Adiante. Toparedes ambiente, toparedes compañerismo, toparedes reunións familiares, toparedes fogueiras, sin que só sea entre familias e amigos, e toparedes sardiñas tamén entre amigos e familia, co cual toparedes, en definitiva, un San Xoán vivo, participativo, donde todas e todos, veciños e veciñas, maiores e pequenos deste municipio, vades, imos a compartir, e, por tanto, eu, personalmente, en nome da Corporación, vos deseo que este San Xoán, atípico, pero ao mesmo tempo, participativo e familiar, quede no recordo de todos vós.